Aloha, rapaces! Benvidos a Fora de Campo. Eu son Pipoco e hoxe vou vos falar das tramas mestras da narrativa. As tramas mestras son elementos narrativos cos que se pode explicar rapidamente de que trata unha historia. É, por así dicilo, o tema principal do que se quere falar. E son recorrentes nas películas. Son tan antigas como os mitos da antiga Grecia, onde aparecen todas reflectidas. Hai 20 tramas mestras diferentes e no vídeo de hoxe imos falar das 10 primeiras. Busca! O protagonista busca algo ou alguén. Segue o arquetipo da viaxe do heroe que podedes ver no vídeo anterior, onde o personaxe evoluciona até atopar o que busca. Aventura! O protagonista sae da súa rutina en busca de novas aventuras e desafíos. Non é necesario que o personaxe evolucione ou cambie a súa forma de ser. O importante neste caso é o camiño. Rescate! O protagonista quere recuperar a alguén que foi secuestrado ou está perdido. Fuxida! O protagonista está atrapado, retido nalgún lugar. Necesita saír e liberarse. Persecución. Unha persoa persegue a outra. O protagonista pode ser o perseguido ou o perseguidor. Enigma. O protagonista busca pistas para resolver un misterio, como se fose un detective. Rivalidade. O protagonista compite contra un rival, que non ten por que ser o antagonista ou o vilán, senón que pode tratarse dunha competición entre amigos. Vinganza. Un personaxe busca tomar represalias contra outra para facer o que considera como xustiza. Transformación. O protagonista pasa por un proceso de cambio durante unha etapa da súa vida, onde aprende sobre si mesmo e gaña confianza. Madurez. O protagonista enfróntase a un problema relacionado co paso do tempo e coa transición á idade adulta. Que máis exemplos destas tramas podes atopar? Deixádenolo nos comentarios. Abur!